Moi boa tarde. En primeiro lugar, pedir desculpas por non estar presente hoxe no Museo do Pobo. Teño clases todas as tardes no grao na universidade. Como saben, é moi difícil cambiar digamos, eses horarios. Aínda así, vou facer un pequeno intervención duns 10 minutos, máis ou menos, explicando un poquinho a parte que me correspondeu un pouco elaborar, que a que ten que ver coa imaxe internacional de Galicia nos medios de comunicación. Indicaréis algunhas cuestións de partida. A primeira é que, sobre todo, imos construir esta parte a partir, digamos, da nosa experiencia profesional de 2 décadas traballando con medios de comunicación foráneos na súa relación con Galicia, que a cultura galega, porque non existe aínda ningún estudo de arco amplo que analice a imaxe exterior de Galicia en medios de comunicación, non só en prensa, senón, obviamente, hoxendía en outro tipo de soportes, é dicir, non só audiovisuais tampouco, senón tamén na propia rede. Entón, si hai algún estudo parcial, pero non, desde logo, un estudio global. O único que eu coñezo é un que realizamos precisamente o ano pasado para a exposición Galicia, un relato no mundo, no que analizábamos a presenza de Galicia nos medios internacionais de referencia de diferentes áreas lingüísticas. Entón, nalgún momento tamén botei Mandel. Pero, sobre todo, como les digo, me interesa máis o que son as grandes liñas xerais, expoñer que é o que podemos aprender desa imaxe internacional de Galicia, que conclusións podemos tirar e, sobre todo, que nos pode axudar a hora de definir que procuramos amosar do país e como queremos que o país se recoñeza no futuro en diferentes lugares, en diferentes países. En primeiro lugar, gustaríame facer notar unha pequena anécdota. Cando precisamente estábamos traballando na exposición Galicia, un relato no mundo, fixemos un análise de cales eran as representacións gráficas, as imaxes, as fotografías que aparecían de Galicia pois nas redes sociais e na web. Decatámonos de que as dúas imaxes máis recorrentes, con bastante diferencia, eran, xa se poden imaginar, a Catedral de Santiago e a Torre de Hércules. A nosa sorpresa foi cando traballábamos na parte de cartografía medieval, que, como saben, nos mapas medievais Galicia ten sempre unha presenza moi individualizada e significativa, e decatámonos de que exactamente utilizaban os mesmos iconos hai 1000 anos, pensemos, por exemplo, nos Beatos, para amosar o que era Galicia: a Torre no Mar, a Torre no Atlántico e a Basílica Apostólica. Isto realmente xa lles adianto que é algo sorprendente, no sentido de que non existe en ningún lugar do mundo. Quizás só poderíamos só atopar nos berces da cultura clásica, se cadra en Grecia ou en Roma, e desde logo non como edificios plenamente funcionais que siguen existindo. Entón, non sei aínda, digamos, a explicación para isto, non as coñezo. Si me parece sorprendente e nos debería levar tamén a reflexionar. O que quero dicir tamén é que, con respecto a imaxe internacional dun país, sempre é unha imaxe que está dinámica e que está mediada sobre todo polo país receptor. Entón, esta é unha imaxe que se está transformando continuamente, é dicir, en función das relacións económicas, das fronteiras compartidas, dos conflictos políticos que poidan existir, como digo, da presenza dun país nos produtos culturais de entretemento, é dicir, nos filmes, nos libros, nas novelas, é dicir, todo eso conflúe na construción dunha identidade que aparece nos medios de comunicación. Está continuamente cambiando e, sobre todo, varía de lugar en lugar, de territorio en territorio. Un dos elementos principais que fai variar isto é que un territorio sempre intenta explicar outro a partir de alguma forma, de trazos compartidos do seu imaginario. É dicir, para facer chegar a audiencia un lugar, búscase comparalo co que o público supostamente se coñece, o público receptor. Entón, nós somos falar a partir de dous trazos culturais que están moi presentes cando se fala de Galicia na prensa internacional e que teñen que ver un pouco con isto que lles estou comentando. Primeiro, a idea de celtismo, que se aplica sobre todo nos países atlánticos, é dicir, nos países anglosaxóns, pero tamén na Bretaña francesa. A idea do celtismo é moi interesante porque, digamos, no mundo británico sempre se presenta Galicia con un curioso fenómeno. É dicir, se presenta Galicia como unha especie de paradoxa. É dicir, a España que ti coñeces, se lle di moitas veces nestas reportaxes ou nestes textos ao público británico, a España que ti coñeces non ten que ver con Galicia. É dicir, Galicia é algo diferente. Galicia é verde, ten néboas, ten un mar Atlántico, chove moito, parécese bastante a nós. Non é como o Mediterráneo que ti coñeces, ou o litoral mediterráneo que ti coñeces. Entón, e explícase, non? Teñen gaitas, son unha cultura celta.
A presencia da palabra celta, do uso do concepto celta na prensa británica e francesa é moi antiga. A primeira referencia que atopei no que din é que Galicia celta, como por exemplo de Celta Gales, é de 1846, moito antes incluso de Murguía. E se utiliza como ese trazo no que se busca conectar ou explicar a audiencia o que algo é a partir do que esa audiencia xa coñece. É sen dúbida un dos trazos fundamentais da identidade, pero tamén nos revela como a Galicia moi pouco coñecida, porque nos din, oi, non é a España que ti coñeces, é outra cousa diferente, non? O que pasa é que moitas veces o que nos revela tamén o uso do celtismo como motor para explicar o país é precisamente o feito de que moi poucas veces se profundiza nel. É dicir, esa historia, digamos, a narrativa do celtismo fica basicamente nela mesma. Non se explica por qué, non se viaxa a lugares especiais, aparte, digamos, das capitais, non hai unha profundización nesa narrativa, non? Só sucede nun caso, isto me interesa máis moito, que é o caso que ten que ver ca música folk tradicional. O que é interesante deste aspecto é que, por que sucede aquí? Porque existe desde hai varias décadas unha forte presenza do sector da música galega en circuitos de festivais, de concertos, de discos, de traballo compartido con músicos desas áreas, de Escocia, de Irlanda, da Bretaña, sobre todo eses tres lugares, desde hai moitísimo tempo. Iso é además un sector, digamos, cultural tan especializado que tamén ten xornalistas especializados. Iso provoca que moitas veces a información que se dá alrededor de Galicia, cando está vinculada a música tradicional e folk, é tremendamente precisa. Pero iso é porque hai un sector vivo que está desenvolvendo relacións humanas, económicas, culturais continuas con ese territorio. Entonces, de repente, aí se rompe o tópico. E se vai máis alá. É dicir, se queda moito máis alá digamos, dunhas palabras, non? Ou de apenas unha definición. O segundo factor interesante é o Camiño de Santiago, que nos revela como as imaxes se poden construir, bueno, non digo con facilidade, pero digo con certa liquidez. É dicir, o Camiño de Santiago nos anos 80 non está presente en ningún sitio, é dicir, desde o punto de vista dos medios de comunicación, é apenas coñecido por eruditos e xente, digamos, de unha raíz máis cristiá, pero non, desde logo, Galicia non era coñecida polo Camiño de Santiago a nivel internacional. Que ocorre? No ano 93, como unha historia ben coñecida, Vázquez Portomeñe, digamos, o rebufo dos grandes fastos que se producen en España no ano 92, das Olimpiadas, da Expo, deciden lanzar este programa que o Xacobeo e encaixa nun especial momento de oportunidade para Galicia, que en ese momento Europa se está construindo, se produce unha ampliación importante, é dicir, incorporar tanto España como Portugal, necesitan construir referentes europeos, é dicir, Europa se quere construir como unha cultura común, non só como un mercado económico, ou polo menos busca eso, aparentemente. O Camiño de Santiago se convirte no primeiro factor, nun dos primeiros exemplos nos que se intenta demostrar esa unión de Europa, esa construcción de Europa a partir de ideas comuns. Entón, eso vai axudar moitísimo, o contexto político e cultural global vai axudar moitísimo a propulsar a imaxe de Galicia. É dicir, cando Galicia entra en secuencia con algo que pode ser compartido como demais. E o segundo factor que explica o éxito non únicamente esa presenza do patrimonio cultural, sino o gran factor do éxito do Camiño de Santiago, que foi capaz de aunar ese patrimonio, esa herdanza cultural común coa experiencia individual contemporánea das persoas. É dicir, o camiño era un percorrido vital propio, íntimo, se garda nas biografías, non só, digamos, no noso coñecemento, na nosa sabiduría, no que aprendemos polos libros ou polos documentais. É dicir, ese coñecemento pasa a ser parte de nós. E iso era moi interesante. Nos fai reflexionar sobre como a veces estas identidades poden cambiar con relativa facilidade, ou se poden, quizáis máis que cambiar, se poden acumular, poden engadir novas capas a unha identidade cultural, e é factible xerar outras cousas. Que ocorre? E isto tamén é moi importante. A presencia de Galicia como tal, como país, no relato do Camiño de Santiago é prácticamente ausente. En os últimos anos, moitísimo máis. É dicir, cando aparece mencionada a palabra Galicia, se menciona únicamente por unha necesidade, digamos, locacional ou ambiental, pero non porque Galicia represente algo. E incluso nas reportaxes
que aparece na prensa internacional alrededor do Camiño de Santiago, fálase de que se chega a Santiago de Compostela e pode ocurrir perfectamente que non se mencione para nada que Santiago de Compostela está en Galicia. Non só iso, non só se menciona, senón que ni siquiera se nos preguntamos se sequera é necesario. Que hai en Santiago de Compostela que nos recorde Galicia? Que transmite Santiago de Compostela sobre Galicia para un público internacional? Nese relato do Camiño de Santiago. É dicir, que hai orientado e construído para Galicia aí. Igual que no caso do celtismo. A que materiais, a que fontes, a que información pode acceder un visitante internacional alrededor do patrimonio cultural identitario galego de forma asequible e doada. Eu quero dicir, ou atrévome a dicir que a unha información tremendamente escasa e sobre todo moi pouco tamén conectada. Simplemente, é dicir, vincular tamén outro detalle que é importante, outro punto, nesta análise deliberadamente decidimos excluir a presencia de Galicia nos medios de comunicación do Estado. Isto fixémolo para ver, digamos, ese fenómeno pode ser máis coñecido, pero ademais nos permite separarnos un pouco dunha realidade cotidiana que a veces é capaz de distorsionarnos. Por exemplo, unha narrativa que é moi habitual cando se describe a Galicia nos medios de comunicación do Estado é o illamento e as consecuencias do illamento como un atraso, un espacio, unha terra meiga, un espacio máxico, é dicir, o mesmo tipo de relato que hai 2000 anos inauguraron os romanos cando falaban do noroeste ibérico, un relato político, é dicir, que interesaba, é dicir, para construir a idea do outro. Cando analizamos a prensa internacional, este relato non existe. Nunca non se adoita falar de Galicia como un espacio aillado, como un espacio bárbaro ou antigo. Si pode ter trazos culturais, pero nunca se fala del neses termos. Só utilizan eses termos os correspondentes da prensa internacional que están localizados en Madrid. É dicir, cando si as reportaxes están elaboradas por visitantes, por xente que pasa, non aparecen ese tipo de trazos. Nos debería facer reflexionar sobre estas cuestións. E xa só para rematar e non enredar moito máis, comentar que, como decía, as formas de representación de Galicia cambian en función das áreas. As áreas nas que Galicia está moito máis presente na prensa internacional son, e isto falamos únicamente de prensa, dos datos que extraímos no estudo que fixemos para a exposición Galicia un relato no mundo, son basicamente a Latinoamérica, a lusofonía, e a partir de aí, pois, o mundo británico e algo o mundo italiano. É dicir, a Italia, non? En cada unha destas zonas se prestan atencións a cousas diferentes. Por exemplo, en Latinoamérica, Galicia figura moito como o berce de proxectos ou de persoas, o cal lo podemos relacionar claramente coa inmigración, pero apenas se mencionan os factores diferenciais políticos e culturais de Galicia, cousa que sí aparece nos medios anglosaxóns, nos que o factor diferencial e cultural de Galicia é moito máis importante e figura de maneira moito máis destacada que en Latinoamérica. É dicir, en función de onde nos diriximos, das relacións que existen, de como nos miran, esa imaxe é diferente transformadora. Bueno, pois estos son algúns exemplos digamos, das conclusións que nos realizamos para este traballo. Agardo que poidan vostedes participar un debate. Teño que dicir que me gustaría moito poder estar con vostedes aí e poder reflexionar non só sobre este tema de identidade galega nos medios internacionais, senón sobre todos os outros temas que os meus compañeiros traballaron e que son todos moi interesantes. Moitísimas grazas.